Os primeiros días de extracción do Percebe en Aguiño rexistraron pouca cantidade, pero bons prezos en lonxa. A pesar da escaseza da especie, o patrón maior da confraría agarda unha boa campaña grazas ao bo valor do Percebe nas poxas. O luns 20 de xuño iniciouse a campaña do Percebe en Aguiño. Os percebeiros comezaron a actividade na zona norte, que corresponde a Couso, e foron extraer o produto 2 días. Este comezo estaba tamén pensado para comprobar como se atopaba o recurso. Vemos que non hai moito percebe, vemos que a calidade é media, pero bueno, tampouco podemos comprobar moito debido a que eran unhas mareas moi mortas, como nós lle chamamos, andaba algo de mar. Pero bueno, de todos modos vemos que o que xa planteábamos que había pouco percebe e bueno, vamos a ir pouquiño a pouco regulando como facemos todos os anos. O que si destacan son os bons prezos que alcanzaron eses 2 días na lonxa. Estes 2 días que fomos estamos falando dunha media de ao mellor 60 euros un día e outro ao mellor 40 e pico, cerca de 50. Para este mes de xuño aínda, pois realmente é un moi bo precio. A ver agora cara a xullo que esperamos que sea mellor ou igual, pero bueno, o que nos preocupa realmente é non poder ir os días que queríamos ir para poder regular e poder facer máis, claro. Polo momento manterán a mesma folla de ruta que esta semana, polo que a vindeira tamén traballarán 2 días. Seguramente será a principios de semana, será luns e martes, iremos outros 2 días, se podemos, así o precio tamén o di, iremos así pouquiño a pouco capeando, como decimos nós. O tope que están a recoller son 5 kilos por tripulante e a pesar da escaseza que atoparon de Percebe, Santa María ten as expectativas altas. Non sendo que temos pouco percebe en sí, e a calidade vamos lá a ver con boas mareas, pero o que esperamos, estamos casi seguros é que vai ser unha boa campaña. Pero polos precios, claro está, porque sabemos que hai demanda, xa hai demanda en junio cando noutros anos pois non había, e entonces eu creo que vamos a ter unha boa campaña a nivel precios, claro. Aínda que iso tamén o determinará a cantidade de Percebe que se extraia no resto das confrarías. Se noutras cofradías hai máis percebe, o cal o dudo moito porque realmente estáse vendo que é un problema tamén un pouco a nivel todo Galicia, toda a costa, de que o percebe non abunda tanto como outros anos, entonces despois cada cofradía pois abrirá si ou non, dependendo de como este a súa situación. Cabe destacar eso de que claro, que cada vez que se abran máis cofradías ou traballen máis cofradías, pois máis se vai haber no mercado. Pero eu creo que este ano, por o que vexo do que era a necesidade de que vai haber máis festas gastronómicas, como a nosa do Percebe e todo o demais, pois eu creo que si vai haber máis demanda de Percebe en general, aunque haya máis no mercado, vai a valer o Percebe. Santa María apunta que a escaseza do Percebe en Rocha pode estar provocado por diversos factores. É complicado, sabemos que ano tras ano estuvo se lle dando moito hincapié nas pedras, non só nós, sino tamén por parte da mesilla, ao necesitaren máis mesilla ou a dar pouca, estuvo se lle dando moito hincapié nas pedras e estuvo se lle dando moito. Pero claro, ao non mandar tanto hora nas pedras por parte dos mesilloeiros, pois esas pedras, pois esperamos, como che digo, que máis adiante, ou sea, para o ano que ven, pode haber unha mellor cosecha. De todos modos, todo depende tamén da naturaleza, que tamén non é todo botarlle a culpa nin a nós mesmos, nin tampouco aos bateeiros, sino botarlle a culpa tamén de que hai anos bons e anos malos, as corrientes son as que son, o Percebe é un marisco delicado no cal sabemos todos que pega nas rochas porque pega e punto, non é dicirlle que o vas pegar ti ali.